No ano 2018 adxudicábase a reforma da estrada de Neixón en Boiro, financiada pola Deputación da Coruña. A día de hoxe a obra segue sen rematarse e o seu orzamento inicial duplicouse dende os 600.000 euros ata o 1.200.000, tal e como denuncia o Partido Popular. Non é normal que despois de anunciar en plena campaña electoral das municipales que esta obra se ejecutaría en 10 meses, máis dun ano despois, a obra nin se sabe cando vai acabar. Onte informan de que acabará o 15 de junio e di que a obra vai co 55% de ejecución da mesma. Pois cos meses que faltan, e se lle falta o 45%, non nos cuadran o tempo. Ademais do mal estado en que se atopa a estrada mentre se desenvolven os traballos, os populares denuncian deficiencias na propia execución da obra, que afectan a numerosos propietarios que terán que asumir os custos para restaurar as súas fincas ao estado orixinal. O Concello Boiro accediu un vial de 350 metros, que afecta a fincas de distintos propietarios. Esas fincas quedan afectadas ahora de separación das súas construcións, peches, edificacións e demais de máis de 15 metros, cousa que non foron informados os veciños. O tema é gravísimo. Fai un rato estuvemos falando con os veciños que se queixan de como lles deixan as obras. Estos veciños, unha é a línea de ocupación e outra línea de expropiación. Resulta que hai aproximadamente un metro, medio metro en algúns casos, de que teñen que solicitar a recuperación dese terreno. Non se lles deixan as obras en condicións, teñen que facer obras que lles costan cartos. É unha vergonza. A Diputación se ha olvidado dos veciños de Cespón. Advirten tamén dende o PP os problemas que van ocasionar as augas pluviais, tal e como xa acontecerá na estrada de Cabo de Cruz, onde o Concello tivo que asumir os custos para a súa canalización. Vai haber problemas cas augas pluviais, na recollida das augas pluviais en varios puntos. Esa recollida de augas pluviais vai ter que costealas o Concello de Boiro. Nos calculamos que o Concello de Boiro, igual que pasou na carretera de Cabo de Cruz, vai costar aproximadamente unos 60-70.000 euros reparar o que desfalla a Diputación. Dice, mire, a caída é para ver como está a obra. A caída destas aceras van para dentro, van contra as casas cando teñen que ir hacia fora. Por último, demandan a dotación de novos puntos de alumeado que non están incluídos no proxecto.